É un dos deportes que conquista a máis raparigos unha vez que o practican e o Campeonato Galego celebrado en Augas do Miño en Pontemourulle esta fin de semana así o demostrou. Preto de 300 paristas en idades infantís e distintas categorías participaron esta fin de semana na cita que impulsou a Federación Galega xunto co Concello de Taboada. O encoro en Taboada e as instalacións náuticas coa que conta o municipio demostraron un ano máis ser o escenario idóneo para unha proba destas características. Desta volta, o infantil absoluto percorreu unha distancia de 3.000 metros cos que se fixo Mario Santos do Club Náutico de Pontecesures, en 15 minutos e 34 segundos na modalidade K1. Estivo seguido 4 minutos despois por Iago García, do Club Kayak de Foz, subcampeón neste galego infantil disputado en Taboada o domingo a mediodía. Enough is enough.